que é unha peña que me gusta moito, que hai un sentimento de comunidade enorme, que montamos estas cousas que están chulísimas, que tivese aquí sen conocer a ningún, e ao final acabas conocendo a todos, tomas unha cerveza, falas co do lado, que é este pueblo, que conoce a tal, e ao final, claro, é iso, que creas unha comunidade gigante, que ahora vas ao estadio, que berras aí un pouco, pásalo ben, e se ganamos, pois salimos aí algo de festa, que é o importante, bueno, importante non, pero importante é tamén. É unha peña bastante grande e, bueno, disfrutámoslo coa peña e nada, como estuviéramos en Vigo, igual. Pois a verdade é que é moi agradable, porque sei que é verdade que, pois, estando fora, pois, botas de menos moitas cousas, tes esta morriña, cando xuntámonos para ver os partidos, volvemos a falar galego, ca xente, falamos de cousas dali, cando volves, non sei que, é moi bonito. El sentimiento de Galicia lo llevamos dentro, igual que el Celta desde pequeños es lo que llevamos de casa y es lo que nos va en la sangre. Celito 4